El musical que el tía se estrenará en Ourense de la mano de la Deputación mañana dentro de la programación de la Festa da Historia de Rivadavia. É un espectáculo que, que bueno, fala de, de lendas, de mitologías, de historia que moi, é unha, un, estamos falando duns tempos moi previos a que a, a época do medievo. Entón, eh, para que así encaixe, hai un druida Que Druida sí o que está en contacto con el público. El musical mezcla música en directo, canto, teatro, danza y fuego, con un gran elenco de artistas, al menos unos 40, a las 12 de la noche en la fachada del castillo. Bueno, pues nos van a contar las historias pues, de cuando aquellos netos de Breogán parten hacia Irlanda, conquistan Irlanda, luego voltan a Galicia. e unhas tres tres deusas veñen a, a Galicia, se enamoran de Galicia, da súa gastronomía, da súa historia e ao final se acaban enamorando, bueno, do, pois de uns príncipes quedan en Galicia, coñecen Galicia, pero bueno, non só vai a ser amor, senón que tamén vai a haber pois malos augurios, bueno, vai a pasar un pouco de todo, no